A Asociación de Autónomos Subta e o Concello de Vilagarcía alíanse para potenciar e dinamizar os negocios da vila. Ambas entidades presentaron o proxecto Avanza Comercio, un plan que consiste en crear unha aplicación na que poder mercar os produtos dos comercios da hostalería e incluso dos praceiros da vila con envío a domicilio. E que haxa detrás un soporte de logística que recolla esa mercancía comprada, ben a través de internet ou ben a través de pasear por as nosas calles, polos nosos comercios locais, e que haxa un servizo de logística que recolla esas mercancías e que as leve directamente ao domicilio do consumidor. O proxecto beneficiaría ao consumidor xa que recibe o produto en menos de 2 horas e aos comercios, que farían fronte ás vendas masivas online das grandes plataformas. Estamos falando de inmediatez, un marxen de 2 horas para que dende que se fai a compra hasta que chega ao teu domicilio simplemente pasen esas 2 horas. E que, polo tanto, estemos facendo unha competencia de verdade ás grandes estruturas económicas. O Avanza Comercio ten beneficios como axudar a economía circular e o cuidado do medio ambiente. Eso que nos decimos que é a economía circular, que sea un dos motivos fundamentais para poder desarrollar proxectos deste tipo. Concello e UTA están mantendo reunións cos autónomos e as súas respectivas asociacións para buscar que o máximo posible de negocios se sumen ao Activa Comercio. Non valería de nada, eu como consumidor, se ao final solamente temos 3 posibilidades de mercar en Vilagarcía. Si isto hai 300, pois será un completo éxito, porque para min será como usuario atractivo. O seguinte paso para que o Activa Comercio sexa unha realidade é pechar a adhesión dos máximos negocios posibles. Unha vez realizado esta parte, será o Concello que se encargue de poñer o proxecto en funcionamento a través dos diferentes mecanismos de contratación municipais.